Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo. Seguimos en tempo de tertulia hoxe na compañía de Encarna Otero, de Xa María Castro e de Luís Pérez. Temos pouco máis de 15 minutos de programa, así que, bueno, temos que ser concisos na medida do que poidamos. Bueno, toca falar de Cataluña, está o goberno esperando a ver que pasos dá a partir de agora o goberno de Artur Mas. Xa anunciaba o presidente catalán que substitúe esa consulta soberanista do 9 de novembro por unha consulta alternativa, haberá papeletas, haberá urnas en locais da Generalitat, manterase a dobre pregunta que estaba xa aprobada, quere que Cataluña sexa un Estado, en caso afirmativo quere que sexa un Estado independente, bueno, eso era o que dicía hoxe, pero cree Artur Mas que a única solución, a solución definitiva, a consulta definitiva será unhas eleccións plebiscitarias que serían entendidas pola comunidade internacional como un referendo. E para iso, pois non existe consenso cas forzas que apoian esa consulta. Estamos vendo pois cos durísimos reproches que lle fan hoxe pois dende Esquerra, dende a Iniciativa, dende a CUP, non? Semella que será complicado que poidan ir xuntos pois, nesas eleccións plebiscitarias. Non sei como vedes vos este panorama que se abre, se vos sorprende, non... A ver, Luís, o que queira, Luís, por exemplo. Bueno, a ver, eu sorprender de que non haxa referéndum ou consulta ou como se queira chamar, no fondo era un referéndum, sí. Sobre a independencia, aínda que seña planteado de outra forma, pois eso, bueno, eu sempre creín que non iba... Xa apuntaches, efectivamente, aquí na mesa, sí. Que non iba a chegar a celebrarse, non? En este sentido, digamos que penso que é un fracaso de Artur Mas, non? Porque, además, hai unha semana estaba dicindo que sí. De repente, pois, cando viu que algunhas cuestións, por exemplo, o tema do censo, que non se podía constituir, e pois deu marcha atrás e xa renunciou a eso. E agora o que se inventou é que tampouco sabemos moi ben o que é, porque el nin o explicou. Porque non quere dar pistas, non? Non quere dar pistas. Pero é que eso, que non queira dar pistas aos cidadáns do seu país, el que é o presidente dun país, que non queira dar pistas a menos dun mes do que vai ocurrir, é unha cousa un pouco extraña. Eu penso que tampouco se vai a celebrar, ou se vai a celebrar vai ser unha cousa totalmente descafeinada, que non vai ter valor ningún, salvo o que decía, creo que era o de, que escoitemos declaracións, o de Iniciativa por Cataluña, que era a primeiro acto electoral, o primeiro gran acto electoral, e que en esa clave pois vai a facer agora, a traballar agora. Pois eu creo que sí, que probablemente é o que pretende, e además el mismo dixo que o que vai a valer serán esas eleccións plebiscitarias, autonómicas, o cal a min tampouco me parece razonable. As eleccións son para unha cuestión, para elexir un goberno, e un goberno no que ten que gobernar un país coas competencias que ten, que son moitas e moi importantes, e hai temas económicos, a crise, a sanidade, que ali acaban de morrer 10 personas da legionela en Cataluña e ninguén fala deso, non? E entón eu creo que tampouco vai por aí. Non sei como vai a salir desto, porque agora non só ten, digamos, o Estado que di el en contra, cousa que, bueno, o Estado nunca está en contra dos seus cidadáns, penso, non? E senón agora, pois, están, eu creo, todos os demais partidos que apoiaban están totalmente despistados, bueno, polo menos non o van a apoiar, non? Eu creo que non. Semella que non, a ver, Encarna. Bueno, eu penso que isto é un novo envite político. Artur Mas sabía perfectísimamente, porque senón demostraría as condicións en que están os censos, como se pode acceder a eles, eu creo que eso sábeo. E, efectivamente, pois o que está agora é pois nun novo envite político onde se fará, o sea, el vai a facer a consulta, se lle vai a facer a consulta á cidadanía, a consulta. Unha consulta que será en outras condicións, por iso el fala de plebiscito neste momento. Incluso os seus asesores buscaron unha nova fórmula que sería abrir un proceso que ademais tendría unha consulta á Unión Europea, bueno,
lle recomendaron todo, que me imagino que toda esta recomendación que os xuristas están estudiando, pois tendrá que pactalo coas outras forzas políticas tamén, que ali están, non? Ben, de todos xeitos eu estuve en Cataluña, agora fará 10 días, e estuve en Barcelona e en, bueno, Sant Cugat, Valdoreig, no que é a contorna o cinturón de Barcelona, non? Entonces, efectivamente, aquilo está todo cheo de bandeiras. Todo cheo de bandeiras, é o que se pode ver a simple vista. Pero é verdad que tamén unha parte da ciudadanía está moi preocupada pola situación económica e, sobre todo, por determinados servicios. Como funcionan moitísimos servicios, o caso da legionela, a min mo contaron ali, non? Porque, efectivamente, os recortes no sector sanitario en Cataluña, igual que en Madrid, non tanto como en Madrid, non? Pero igual que en Madrid, que ao mellor explican algunhas cousas tamén en Madrid, pois existen na sanidade, na cobertura social, e a xente tamén está preocupada por ese tema. Tema que en gran parte está explicado por que o Estado non transfire os impostos suficientes, o sea, o famoso nos deben, o famoso tema de nos deben. Entón, eu creo que neste momento hai unha parte da ciudadanía que efectivamente considera a consulta como prioritaria, pero hai outra parte tamén da ciudadanía que quere unha Cataluña que funcione de outra maneira. Entonces, sin caer na confrontación ciudadana que está pretendendo unha parte tamén, que eu creo que aí actúan, bueno, as políticas do PP fora de Cataluña, en Cataluña eu creo que non son boas, porque isto hai que resolvelo por unha vía de acordo e diálogo. Como se fixo no ano 78? Hai que resolvelo por esa vía. E que en España viven povos diferentes, xa sabemos, e hai que buscar unha vía de consenso como se buscan outros países europeos. E, efectivamente, pois así se fai, non? Así se fai. Porque o outro non é bo, A ver, Xan. Non recordo quen o decía, pero era algún xornalista ou algún articulista, en un artículo que isto se asemellaba a unha partida de asedrez, eu creo que se asemella máis a unha partida de póker, bastante máis. E incluso, non sei se decir, con ases na manga, no? por os principales interlocutores, no? por personalizalo, Rajoy e Artur Mas, no? E claro, ahora Artur Mas atópase nunha situación complicada, claro, porque se empeza o frente que tiña montado, pois empeza a verse que se resquebraxa de alguna forma. E entonces, claro, está aí o 9 de novembro e de alguna forma quere prorrogar toda esta movida para despois de aí. E entonces aí é polo que ten que facer ese día algo. Pero ese algo pois se vai a asemellar pois a unha escenificación que creo que se poden facer a veces actos destos de votar en urna. Eu teño participado algunha vez en algún deles para decir que isto non se resolve, aí votemos aquí en urna. Pero, bueno, eso organiza outra xente, non organiza o presidente da Generalitat, non? E entón, aí é onde me parece que cae bastante no esperpento. Despois, noutro, no da solución, pois claro que ten que haber aí diálogo, non? Porque o que non pode ser é nin decir que se pode violar a legalidade, porque é a que temos, nin tampouco decir que as cousas deben seguir como están, sino que ten que haber un diálogo. E en ese espacio é onde ao final, se queremos de verdade unha solución, xa non digo unha solución, un arreglo, é onde teremos que movernos. Entón, xeitos ali a xente comentaba, que o día 9, si Mas non facía algo, ERC iba a sacar urnas, iba a sacar papeletas, é dicir, que ali estaban convencidos de que o día 9 iba a haber unha acción deste tipo que Esquerra Republicana de Cataluña, pois con seguridade faría en toda Cataluña ese día, é dicir, ali o comentaba, non? No caso de que efectivamente, pois, o Estado de Dereito, pois non permita o que estaba previsto, pois efectivamente o que se vai a facer é unha actividade deste tipo. Sí, pero o que pasa é que eso xa é un problema interno. Claro, é que a mí me encaixa máis que sexa unha idea de ERC, o que non me encaixa é que sea unha idea de Mas, non? Dá a impresión de que Mas agora xa non é Mas.
parece que é outra cousa. No, é que, claro, se non comelle todo o terreno, ten que facer algo, pero é un pouco lamentable que o presidente da Generalitat teña que facer eso que estamos dicindo, teña que facer unha acción pois que é de outro tipo de asociación, ou que é dun partido político, ou dunha organización, ou de la Asamblea Nacional, igual que sales o día 11 de setembro, pois é unha cousa, van intentar facer algo parecido, non? Unha demostración de algo, que non sei se o conseguirán, porque ao mellor, como decía outro, isto xa é un acto político partidista, xa empezan pensando nas próximas eleccións, non sei se os demais van a colaborar, non sei se Esquerra Republicana vai a colaborar, se vai ir con eles, se vai ir a ver que estes días o dirá, e é que agora xa ven entre eles digamos, a competencia, porque se hai unhas eleccións, entre eles van a competir, porque xuntos eu creo, parece que non van a ir. A mí sorprenderíame moito que Iniciativa por Cataluña ou a CUP fose nas mesmas candidaturas que Convergencia e Unión. E tamén hai a cuestión de unión, o sea, aparte, dentro disso, porque son partidos de dereitas. Moi complicado, sí. Porque o modelo social, en principio, un modelo social, económico, totalmente diferente. Neste momento, eu creo que Rajoy esta mañá parecía estaba contento antes de saber exactamente o que iba a hacer, porque agora el problema o teñen ali entre eles. O problema a corto plazo, digamos, agora teñen o problema a corto plazo. Por parte dun xefe de Estado me parece bastante frívolo e superficial que estea contento porque allí no. O sea, o que ocurra en Cataluña ten que ver, entendes? O sea, a mí non me gusta isto de ver todo en clave, non me gusta, creo que non é bo ver todo isto en clave electoral, porque eu creo que, de verdad, que eu algo que voto de menos neste momento é por parte da xente que ten que tomar decisións, porque os ciudadanos nos consultan máis ben pouco, porque eu tamén a veces me gustaría que houbera referendos vinculantes, como hai en outros países europeos, en outros estados europeos, e funcionan, non? Funcionan, e ao mellor eu non sería das que ganaría na votación, pero bueno, eso non ten nada que ver, non? Pero eu voto, o sea, eu noto a veces posturas demasiado, eu voulle chamar frívolas ou pouco responsables, solo pensando en electoralismo, e eu creo que hai que ter a capacidade política suficiente para mirar a medio plazo tamén. E que hai cousas que necesitan unha estabilidade e que teñen que quedar. E estamos no ano 2014, e, polo tanto, algunhas cousas da Constitución hai que repasalas e poñelas ao día. E, efectivamente, eso só se pode facer desde o diálogo incluso de xente máis nova que nós, que xa viviu outros tempos e outras cousas, e eso hai que facelo así, porque senón non é bo. Non é bo, eu estou de acordo. O que pasa é que precisamente neste momento, bueno, apelar a eso, está ben que todos queremos que haxa, pero neste momento, habendo aí convocado para menos de un mes un referéndum, pois non te podes poñer a negociar nada. Podes dir, bueno, pois cando se tranquilicen as cousas, se é que se tranquilizan, non sei, pois despois podemos falar. Que despois non sei se van a falar ou non, Como dices, se teñen ases... Si teñen ases... Bueno, eu creo que non. Eu aquí ases está intentando sacar Artur Mas por ali. É que además é que o anuncia. É que vou facer algo, pero non vos lo digo. Xa, porque senón se me enteran non só o goberno central, sino ahora los de su alrededor, que esa é a cuestión. Non sea que eso que decíais, Esquerra Republicana vai e le coloque antes las urnas e voten más los de Esquerra que en las suyas. E, bueno, sería un pouco esperpéntico todo isto. Sí, Cataluña é moi importante, por suposto, e representa unha parte moi grande do Estado, importante, e ten as súas características, pero non vai ser fácil, porque decir, bueno, temos que cambiar a Constitución, pero e despois os demais, porque eso xa se intentara hai moitos anos, cando el café para todos famoso, e despois non é fácil. Eso foi nefasto, non? Eso foi bastante, o sea, as consecuencias que tú... No, pero eu creo que ninguén dice que seña fácil. No, ninguén dice que seña fácil, pero hai que ter... Houve consensos, nos que estaban eles, estaban todos. Tamén era outra situación, era outro momento histórico. Pero é que agora non estamos nin siquiera en esa fase. Porque agora te dá a impresión de que non hai vontade de negociar. Porque é distinto, seguro que despois, aínda que haxa negociación, estou convencido de que vai ser moi difícil chegar a un acordo. E probablemente agora que está a situación máis deteriorada, incluso peor que se houbera plantexado fai algúns anos.
Pero, bueno, polo menos poñerse en esa disposición e se poden superar cousas como en outros momentos se superaron. Efectivamente. Cara á Constitución anterior, por exemplo. En 3 minutos, de maneira telegráfica, por rematar falando da crise do ébola, dicía eu que o máis importante que Teresa Romero, bueno, parece que vai mellorando pouquiño a pouco, polo menos temos máis esperanzas que hai uns días. No plano político sobre a xestión da crise notades tamén algunha mellora? A ver, rapidamente, Xan, Encarna. É que ese partido de tan foi terrible, o sea, foi terrible, de verdad. Un exemplo de soberbia, de frivolidade por parte... Entonces, eu o primeiro é que esa muller recupera a súa vida e a súa vida normal, primeira cuestión, e segundo, todos os apoios que está tendo do corpo sanitario, pero eu quero poñer en riba da mesa un punto. Esta situación se chegou polos recortes sanitarios que tivo Madrid. O Carlos III estaba desmantelado e a sanidade pública non a desmantelaron por unha sentencia judicial, que quero deixalo aquí en riba da mesa. Entón, moito cuidado, porque os ciudadanos queremos que os nosos impostos vayan para onde teñen que ir. A ver, Xan. Bueno, pois tamén desexar o restablecemento de Teresa Romero e eu creo que aquí se xuntaron dúas cousas, non? O da xestión, que efectivamente, como di Encarna, eu creo que teñen bastante que ver os recortes en canto a como se xestionou en concreto este caso, outros casos que non nos enteramos, ou nos enteramos menos, pero que tamén sucede. E logo, que cando unha ministra comparece ou cando un conselleiro da Comunidade de Madrid comparece, O se pediu desculpas, por certo, o que non poden é comparecer así, sembrando máis alarma, en teoría teñen que salir para darlle tranquilidade á población. Pois consiguen todo o contrario, claro. A ver, Luís. Sí, no, é que eu creo que aínda, e non é a parte de, por suposto que esas declaracións foron lamentables e tanto da ministra como dese conselleiro de Madrid. A ministra probablemente xa tiña que haber dimitido por outras cuestións anteriores, non? Sí, por antes. Eu creo que no goberno sobra, pero bueno, está aí. Pero eu creo que aínda a cuestión máis importante neste momento aínda é saber que pasa. Que pasa no aspecto sanitario, porque ainda non sabemos como se transmitiu eso. Eso se necesita, aparte de que esta persoa parece que se está recuperando, e ojalá, bueno, ainda está grave, que non hai que mellor, pero ainda non se sabe exactamente o que pasou. Porque debe ser complicado sabelo, debe ser complicado sabelo. Pero, Luís, tú non crees que é unha enfermedade mortífera, que se en vez de ocurrir en África, ocurrira en outro lugar, sabíamos, había vacunas, buscaban antídotos. Porque cantos miles de mortos levan en África? Canto tempo leva dicindo Médicos Sin Fronteiras? Claro, eso sí, claro, aquí non esperábamos, pero nin aquí ningún país do mundo occidental. Hoxe en Alemania morre un. Que traballaba na ONU, que creo que traballaba nunha delegación da ONU. En Estados Unidos, bueno... Pero como era en Liberia... Claro, e ademais, bueno, as outras veces, tampouco morreran demasiados e non se fora controlando, porque eran zonas rurales e entonces, non se lle prestou esa atención. Pero eu creo que no caso de España, no caso de aquí, o importante aínda, aparte de que haxa que pedir todas as responsabilidades políticas pola xestión que eu creo que ten que vir despois, de momento eu creo que aínda hai que saber exactamente o que pasa, se esas persoas que están en observación realmente non están contaxiadas e todo eso. E despois virá outro. E despois que veña o outro, por suposto. Bueno, pois sobre esta cuestión e sobre as outras que falamos, seguramente volveremos mañá e, bueno, pois as que nos vai atraendo a xornada. Hoxe temos que deixar, grazas aos tres, a Xan, a Encarna e a Luís, un placer, como sempre, tervos por aquí. Grazas a todos por seguirnos. Mañá máis, a hora de sempre, analizando, como sempre, as noticias do día. Viacua, o coidado da auga. En Viacua temos claro o noso compromiso cos clientes e aspiramos a ser cada día máis próximos. Queremos seguir sendo fieis. A nosa responsabilidade é coidarte. Traballamos para progresar, progresamos para innovar. En Viacua innovamos cada día para darche o mellor servizo.